Sesión plenaria do 26 de marzo de 2026, ordinaria. Alguna aclaración? Alguna aclaración? Apróbase. Aprobada por unanimidade. Punto segundo. Proposta de dictamen de resolución de alegacións da RPT 2026 e aprobación definitiva da relación de postos de traballo do Concello de Carral de 2026. Alguna intervención? Señora Blanco Fidalgo. Hola, boa tarde. Bueno, xa expusemos xa expusemos varias veces a nosa preocupación ante esta relación de postos de traballo e vendo as alegacións presentadas polas distintas traballadores e traballadoras municipais, pois máis preocupación. Non estamos ante un mero documento técnico administrativo, estamos a falar dun instrumento para garantir a organización xusta e transparente, non dos fondos que están destinados aos traballadores do Concello. Tras analizar as alegacións formuladas e os informes emitidos tanto pola consultora externa como pola Secretaría de Intervención, consideramos que existen cuestións de enorme gravidade que non poden ser ignoradas nin despachadas con respostas superficiais ou meramente procedimentais. En primeiro lugar, resulta especialmente alarmante a posible discriminación retributiva respecto ás persoas que se atopan en situación de incapacidade temporal. Excluir de melloras salariais ou actualización retributivas a traballadores e traballadoras por razón de enfermidade non constitúe unha simple diferencia de criterios, senón vulnerar principios básicos. Estamos dando por bo un documento emitido por un sindicato, xa que non temos un documento que diga o contrario. Estamos dando por bo o que di o documento do UGT. En segundo lugar, observamos unha evidente falta de proporcionalidade na valoración económica de determinados postos técnicos especializados. Postos que requieren titulación universitaria superior, elevada cualificación e importantes niveis de responsabilidade. Falamos aí, por exemplo, dos traballadores sociales, educación social ou normalización lingüística, que presentan complementos retributivos inferiores aos de outros postos pertencentes a categorías administrativas inferiores. Esta situación só resulta difícil de explicar desde criterios obxectivos de organización administrativa, sino que supón unha distorsión evidente dos principios de mérito, responsabilidade e proporcionalidade. Do mesmo xeito, nos preocupa fondamente a ausencia de justificación clara e detallada na aplicación de factores de valoración. As alegacións denuncian modificacións, reducións ou eliminacións de elementos esenciais como a especialización, a responsabilidade, a dificultade técnica, a disponibilidade horaria ou o esforzo inherente ao posto, sen que exista unha motivación suficiente que permita comprender os criterios empregados. Compre lembrar que a discrecionalidade técnica nunca pode converterse en arbitrariedade. A Administración está obrigada a motivar as súas decisións, especialmente cando afecten a dereitos profesionais e económicos do personal. Tamén queremos referirnos ás condicións reais de determinados postos que desenvolven funcións fora da xornada ordinaria, actividades culturais, eventos institucionais, programación de fins de semana ou horarios de tarde e noite. Resulta incomprensible que esta disponibilidade efectiva non teña un recoñecemento adecuado na valoración final da RPT. Igualmente preocupante a inclusión, dentro da configuración estrutural de algúns postos, de circunstancias persoais e temporais como a reducción de xornada por conciliación familiar. Os dereitos individuais de conciliación non poden incorporarse como características permanentes do posto nin derivar en prexuízos retributivos estruturais. Señores e señoras, o informe da consultora externa, lonxe de aclarar estas cuestións, limítanse en moitos casos a desbotar as alegacións sen unha análise rigorosa do fondo dos asuntos expostos. Afirmar reiteradamente que as valoracións son correctas non substitúe a obriga de motivar técnica e xurídicamente as decisións adoptadas. De feito, este informe, penso que non está siquera redactado coa intención de presentarlo ante unha corporación municipal, senón como informe definitivo, senón que parecen, ou ao meu criterio, meras notas da consultora para que alguén fixese outro informe. Pero isto, evidentemente, só é unha valoración miña. Mais preocupante aínda resulta comprobar que o propio informe admite marxes interpretativas amplas na aplicación de factores de valoración, o que incrementa as dúbidas sobre a objetividade e a homoxeneidade do proceso. Pola súa parte, o informe de Secretaría de Intervención constitúe esencialmente unha validación formal da tramitación administrativa, mas non entra a valorar nin resolve as cuestións de fondo denunciadas polo personal afectado. E precisamente por iso consideramos que este pleno non debería precipitar a aprobación definitiva dunha RPT sobre a que se pesan tantas dúbidas e tantas discrepancias técnicas e tantas reclamacións laborais. Dende o Grupo Municipal Socialista consideramos imprescindible paralizar a aprobación definitiva desta relación de postos de traballo, abrir un proceso real de diálogo e negociación co persoal municipal, revisar os criterios de valoración aplicados garantindo transparencia, motivación e objetividade, corrixir as posibles situacións discriminatorias ou desproporcionadas detectadas, garantir que ningún traballador ou traballadora vexa vulnerados os seus dereitos profesionais ou económicos.
porque unha administración pública moderna non pode construirse sobre a improvisación ou a opacidade nin a desigualdade. E por defender os dereitos do persoal municipal e tamén defender a calidade dos servizos públicos que recibe a veciñanza de Carral. Grazas. Sí. Tal e como comentamos no pleno extraordinario que houve o día 18 de maio, estas alegacións podían haberse resolto de forma conxunta coa resolución do orzamento. Sabíamos, que xa o dixemos o día 18 de maio, que o equipo de goberno non tiña nin a máis mínima intención de dar por válidas estas alegacións. Resulta curioso que presentaron as alegacións á RPT nove persoas de diferentes áreas do Concello de Carral e moitas delas recurrían en diferentes puntos. E resulta curioso que das 9 alegacións presentadas e dos distintos puntos non se lles haya dado a razón nin siquiera en un solo punto, nin en un solo. Igual que dixen no pleno do día 18, vostedes non tiñan a máis mínima intención de que estas alegacións saíran para adiante. Sigo insistindo e dixen, e vou volver a dicilo porque creo que é importante que os veciños sepan que se podía haber evitado o pleno do día 18, ustedes saben, o podían haber resolto con forma conxunta as alegacións e o tema da entrada da piscina podía haber estado totalmente resolto no mes de marzo, porque ao final é o que lles dixen no pleno, que non vai estar resolto hasta mediados de julio o tema da cobro de entrada á piscina, cando se podía haber feito con tempo suficiente a empezar a cobrar, que é o que vostedes pretendían, supostamente. Despois quedou claro de que non era por eso, pero podería haberse empezado a cobrar o día... Por favor, que se centre no tema. Sí, pero eu quero lles aclarar que se podía haber evitado. Por favor. Con respecto a isto, para seguir co tema da RPT, as alegacións resolves unha empresa externa que, curiosamente, fan o contrato menor o 18 de maio, o día do pleno extraordinario. E o 19 están firmadas e presentadas as alegacións. Resulta curioso que as resolvan nun día, non? Cando son tan laboriosas, supónse que se teñen que estudiar, valorar. Tanto no pleno como na acta de mesa de negociación, o señor alcalde deixou constancia, teño copia da acta que así o acredita, que queríalle agradecer tanto a xurídica como a secretaria como a interventora polo traballo feito. Entón, nós entendemos que se a secretaria, a interventora e a xurídica teñen a capacidade xurídica suficiente para facelo, que considero que sí, non entendemos que haxa que contratar este servicio nun servicio externo, porque non hai mellores persoas que elas que foron que negociaron a RPT supostamente para demostrar e saber e coñecer cales son as funcións que fai cada un dos traballadores que están aquí no Concello. Eu pedín unha copia do contrato menor que se fixo, a contratación que se fixo foi dun informe técnico xurídico, en donde se alegaba que se contrataba pola complexidade técnica. Entendemos, volvo a repetir, que as persoas como a secretaria, a xurídica e a interventora teñen a suficiente capacidade técnica para poder resolver esas alegacións, en de que logo sea o pleno quen decide se as acepta ou non. Alegan que se contrata para ser imparciales. Entendemos que se negocia un RPT e son imparciales na negociación, tamén o van a ser, lóxicamente, cando se resolvan as alegacións. Non lle veríamos problema. A carga de traballo, alégano tamén. Quero recordar que foron vostedes quen publicaron no Boletín Oficial da Provincia a RPT e estableceron que había un plazo de un mes para resolver as alegacións. Nadie lles mandou poñer un mes, podían haber posto 3. Queremos as alegacións podían haber habían sido resoltas perfectamente polo Concello, pero entendo que querían evitar problemas entre comillas. Puxenme en contacto co representante dos traballadores
non houbo ningunha sola conversa por parte desta empresa externa con ningún dos traballadores para saber cales son as funcións reais que fai esa xente. É dicir, a empresa non sabe ni si van e fan horas nocturnas, non saben ni si fan máis tareas das que poñen na RPT ou non, ni si fan novas tareas que non tiñan encomendadas, ni si controlan programas novos informáticos. Digo todo isto porque son cousas que alegan os traballadores e que a empresa externa nin se molestou, nin fixo un estudio, ningunha entrevista, nada. É dicir, fai unhas valoracións onde se limita a responder. Entendemos que non procede, entendemos que está ben valorado, a valoración é correcta, non imos entrar a contestar, as quendas de mañán, tarde e noite son ocasións puntuais, cando todos sabemos que quen fixo esas alegacións ten horarios en moitos meses do ano en horarios nocturnos. Dende o noso punto de vista, creemos que non se está tendo en conta a realidade da situación. Non vou a pormenorizar en cada unha das alegacións, porque teñen tela, cada unha, pero non en concreto, refírome esa porque a comentou a señora Blanco, dinlle que no caso da persona que está con garda legal, recoñecen que no orzamento está mal posto a RPT, pero que está ben na RPT. Na RPT minten, non está ben. Na RPT o único concepto salarial que aparece é o complemento, pero o salario base non consta. E o salario base desta persona está se reducindo e están cometendo unha ilegalidade. Dende un principio quedou claro que vostedes non tiñan intención de darlle a razón. Este tema vai acabar nos xulgados, xa o saben, dixemos yo en varias ocasións, e que sepan que van a acabar nos xulgados. A alternativa, por suposto, vai a votar en contra. Hasta ahora subíaselle o que pertenecía ao salario interprofesional, o que decían, pois, o que tiñas que subir, o 4%, o 3%, o 2%, o 1%, o 20%. Atopámonos con que, vamos, non moitos meses aquí, 7 meses máis ou menos, e decidimos por primeira vez facer un orzamento, despois de uns aniños que non nos tiñamos, decidimos facer un orzamento, e ese orzamento levaba consigo pois, unha relación de postos de traballo. Puidemos haber aprobado o orzamento absolutamente como estaba, subindo o que nos di o Estado, que temos que subirlle, e xa estaba a cousa, non? Intentamos equiparar as funcións de cada un dos traballadores. Hai traballadores que teñen unhas funcións, hai outros que teñen unhas funcións similares, hai uns traballadores que entraron dunha forma no Concello, hai outros que entraron pois, a través dunha subvención e despois foi consolidando o seu posto de traballo, pasaron a funcionarios e non están á altura deses outros, non? É moi fácil. Eu traslado aos meus compañeiros de corporación. A proposta agora sería, se queredes facerlle mal ao personal do Concello, deixámoslo sobre a mesa, non pasa nada, dentro dun mes, dentro de 2, dentro de 5 meses, retomamos esa relación de posto de traballo. Eu penso que é unha injusticia, non? De 60 personas, 58, 60, 57, non vai agora especificar exactamente as que son, pero sí que ronda esas personas, hubo 9 personas das cales encontraban algunha disconformidade á hora de valorar o seu posto de traballo. Voulle falar que non estamos falando de subirlle 20 euros, nin 30, nin 40, nin 4, nin 12. Estamos falando que ronda os 100.000 euros, o que se lle sube ao ano ao personal.
entre 57 personas, calculo usted, non hai nadie, a media é de 100 e moitos euros que se sube ao mes a cada un dos traballadores do Concello. Podemos, volví a insistir, deixarlo sobre a mesa. Penso que sería perjuicio para os traballadores e penso que non o perdonarían. Eu non é que estea a favor de que ustedes estén ben ou estén mal, non? Eu que sí que estamos aquí e cando tomamos a decisión de facer goberno era para mellorar as cousas, non? E unha das formas de mellorar é aumentando e estimulando ao personal. Non é normal que unha persona que faga máis ou menos as mesmas funcións que cobre 1.400 euros e outra persona que leva un lote de anos no ayuntamiento, non temos falando de trienios ni nada, senón que, aparte deso, que cobre 600 euros máis. O normal é que esa persona que está facendo as funcións está firmando, que está asumindo responsabilidades, porque se vai equiparando a esa outra persona que estuvo durante todos estes anos cobrando máis, porque encima lle suben o que había IRPF, o incremento este que manda o Estado todos os anos, non? A verdade é que todos, ahora mesmo, entenden todos de leyes. A señora Blanco Fidalgo di que non sei que a lei, que non sei que máis. A señora Rabuñal di que a lei que di que non sei que máis. Por outro lado, di, non, a secretaria interventora, a masa jurídica, son competentes para tomar decisións. A secretaria interventora e jurídica firmaron e teñen informes favorables á relación de postos de traballo. Non con eso, para non tampouco chamarlle as malas á interventora, á secretaria, máis a jurídica do Concello, non vai a ser que sean elas as malas, as que a esta non lle suben, ou a outra non lle suben, a outra queda discriminada, o outro non sei que lle pasa. Ante todo eso, entende? Atrevíme a encargar un informe externo, legal, porque usted acaba de decirme que isto non queda aquí, que vai a justiciarse, non? Bueno, pois temos un informe legal por parte dun estudio independiente do que non conocen para nada, como é, como se lle ocurre usted cando van a facer un informe que lle vai a preguntar ao traballador ou a traballadora, usted está ben nos seus cabales, cando lle vai a preguntar a un traballador ou unha traballadora se está a gusto ou non está a gusto, ou merece cobrar máis ou merece cobrar menos, ou que é o que está facendo. O normal é que hai unha relación de postos de traballo na cal esta función, e por esta función pertence tanto, por esta tanto, por esta tanto, por esta tanto, por esta tanto, e dei sal o sueldo. Ese é o que hai. E ainda así, atrevemos a gastar. Usted ten amiga de falar de que podíamos haber evitado o pleno da semana pasada, podo dicirlle que supón 1.800 euros que nos cobrou esa empresa externa. Pero esa empresa externa, por si alguén se lle ocurre, ao mellor, presentar alegacións, que non creo, ou alegacións, ou que vai a un contencioso, ou que sea, non o creo, pero se lle ocurriera ir por calquer cousa, porque legalmente acaba de ratificar usted que tanta xurídica como a secretaria e como a interventora fixeron un informe favorable, son habilitadas nacionales, penso que saben o que fan, e non firmarían unha cousa porque o alcalde a capricho, dunha forma calquera, e será este subille 4, o outro 15, e este quitolle nada. E que esa xente fora, esas personas foran cómplices miñas. Penso, señora Rabuñal, que imos fora de camiño. Insisto, temos dúas propostas. Aprobar as alegacións, nas cales supoñen casi 100.000 euros as arcas municipales ao ano, co compromiso, ademais, que xa advertín cando se aprobou inicialmente a RPT, que no ano 2027, nos orzamentos do ano 2027, regularizarase xa o máis rápido que se poida facer. E equipararase exactamente as funcións de cada unha das persoas que están facendo o traballo que teñen que facer. Ahora, se ustedes son tan listos en aspectos legales cuestionan a labor non do alcalde, que o alcalde que fixo foi encargar aos servicios xurídicos e de personal encargarlle unha mellora
ao personal do Concello para que tuveran mellores. Dentro do que é o personal do Concello, dentro de cerca de 60 personas, subimos case 90.000 euros ao ano, que supón casi 200 euros de suba a casi todos os traballadores, 100 e moitos euros a cada un dos traballadores. Díganlle aos traballadores por culpa de 8 ou 9 personas que consideran que quedan discriminadas sin poder justificar o porqué ni o porqué non, porque están aí, as alegacións están aí, e contra o vicio de pedir está a virtude de non dar. Pero tamén podemos ser máis virtuosos, podría dicir, deixámoslo sobre a mesa, se usted considera que temos algún tema de aspecto legal ou que sea, pois deixámoslo sobre a mesa, e os traballadores... Perdone usted, por favor, que non lle diga a palabra. Non lle diga a palabra, verdad? Se ustedes consideran eso, non pasa nada, deixámoslo sobre a mesa e queda así a cousa. Pero, bueno, penso que é un prejuicio po personal. Insisto outra vez, 90.000 euros en asfalto dan moitos votos. 90.000 euros estimulando aos traballadores dan moitísimos votos tamén, porque traballa a xente moito máis a gusto. Agora, se hai alguén que se sinte discriminada, por suposto que ten todos os argumentos, e ten todas as posibilidades, e ten a lei para poder reclamar o que considera oportuno. Como teño todos os informes favorables, o equipo de goberno, cada secretaría, con intervención e cos servicios jurídicos de que esta relación do pastor de traballo é máis que legal, e non só con eso, sino que ainda encima, insistimos, que contratamos unha empresa externa encargada de tema de relacións laborais, non vai a ser que olvidaran algunha lei que entrara últimamente, que se pode interpretar dunha maneira ou doutra. Deron conta a todas as alegacións que se presentaron, creo que foron 9, e das cales das casi 60 que hai 9 personas que non están contentas, non polo salario, moitas outras ao mellor polo traballo que se diz así, non deixa de asinar, pero eso xa é outra cousa. O caso é que ustedes consideran o que lles pareza. Voten a favor, voten en contra, ou se propoñen que deixemos sobre a mesa, non temos inconveniente ningún. Alguna aclaración máis, señora Blanco? Vale, bueno, supoño que todos oímos a amenaza do señor alcalde, que foi a mesma amenaza que bueno, non vamos chamarlo, non unha amenaza, un ultimátum, vamos a ser máis políticamente correctos. O señor alcalde os sindicatos lles plantexou unha proposta encima da mesa e lles dixo que eso era o que había e senón non había nada. Eso foi o que nos veu a decir ahora mismo no pleno, non? Que si foi o mismo, entendín é o mismo que entendeu o resto da xente, non? Que o esto ou nada. Hai camiños intermedios, señor alcalde, para eso estamos, para negociar, para falar, vale? Por outro lado, unha puntualización. O Concello non lle sube o IRPF aos traballadores, só lle sube, en todo caso, o IPC, vale? Eu non lle vou discutir a ninguén sobre proxectos técnicos, pero cando vostede me di que si sei de leis, home, eu como pago a miña hipoteca e máis o meu coche, gracias a que algo sei de leis e de delas. Quero decir, eu non vou discutir co arquitecto municipal, pero, bueno, en temas laborales, algo de idea vou tendo. Por último, supoño que aquí non vai a xustizarse a nadie, en todo caso xudicializará, pero a xusticiarse un IP, un R, tampouco me parece, non? En canto a empresa externa, eu dixen dunha maneira moi suave na miña exposición, que me parecía que era un informe interno para que se valorara no Concello e demais. Si ese informe oficial, entón teño que decir que é unha chapuza. Sí. Mire, vostede dixo se nós queríamos facerlle mal ao resto dos compañeiros, a alternativa non lle vai facer mal ao resto dos compañeiros. Quen lle fixo foi vostede, que foi quen fixo RPT. Fala vostedes de subidas de 100.000 euros ao personal, falando de que o que menos cobrou foi 100 e tal, hai xente ao que non lle subiu ningún solo euro. Usted o alcalde é quen vai a decidir, teñen a maioría, aínda que non a teñen, teñena. Nós non fomos quen falaron de deixar nada sobre a mesa, comentou a señora Blanco, nós non falamos nada de deixar nada sobre a mesa, eu dixenlle que íbamos a votar en contra. Eu non dixen en ningún momento que foran malas nin a interventora
nin a secretaria, nin a xurídica. Ao revés, dixen que vostede dixera que deralle as gracias polo seu traballo e eu dixen que o informe tiña moitísimas carencias e que eu consideraba suficientemente capacitadas a xurídica, a secretaria e a interventora para, se foron capaces de facer RPT, que eu non digo que non o fixeran ben o seu traballo, que considero que ao mellor houberan feito mellor o traballo que esta empresa externa que contrataron, porque mellor que elas nadie conoce o traballo que fai a xente coa que están todos os días. Entonces, non veña a min a decirme que eu dixen de que quixen deixar mal as compañeiras súas cando non foi eso. E se usted o entendeu así, entendeu no mal, porque baixo ningún concepto en ningún momento dixen que foran malas, nin que eu considerara que fixeran mal o seu traballo. Quen fixo mal o traballo é vostede, que é o alcalde, é quen decide, é a mellor empresa que vostede contratou, que é quen firma o contrato. Vostede falou de que había un compromiso para o ano 2027 de subidas e equiparacións. Por que non puxeron sobre a mesa e por que non puxeron por escrito o compromiso de que cando a xente se reincorpore das súas baixas poidan ter os incrementos salariais correspondentes e se non o cobran porque durante o tempo que están de baixa cobran pola base reguladora do mes anterior, cando se incorporen de algunha maneira poder obter esas diferencias salariais? Ao final, isto a quen repercute é aos traballadores, e os traballadores son cos que están usted todos os días no Concello. E cando vostede me dixe se me vai a cabeza, non se me vai a cabeza, non. Eu non digo que vaya, se díxomo vostede, foichelle a cabeza falar unha empresa externa cos traballadores. Mire, hai un representante dos traballadores, eu non digo que falen con cada un deles, pero a empresa podería falar con vostede, co representante dos traballadores, e facer chamadas con vostede presente, e quedar constancia coa xurídica e con todos cales son as funcións que fai realmente cada un, e non fixo nada. Entón, a decisión vai tomar vostede, que é o alcalde, e nós non falamos en ningún momento de deixar nada sobre a mesa. Moitas gracias, señora Rabuñal. Señora Blanco, a verdade é que van a votar en contra, imagino que van a votar en contra, dándonos a razón, non? Porque reconocen que, como ben usted dixo fai un momento, que tanto a jurídica como a secretaria como a interventora saben exactamente as labores que fan o personal que temos no Concello. Non só eso, que ante a seguridade ou inseguridade ou ante que pudera haber algún aspecto legal no cal se escapara a este personal, encargamos un informe externo. Por suposto que co personal falouse, voulle dicir que é curioso porque eu entendo que os sindicatos son para respetar, non? No Concello de Carral hai 3 sindicatos, 3 representacións sindicais, as cales tuvemos 2 mesas iniciales nas cales se fixeron propostas, nas cales se fixeron propostas, despois unha segunda reunión na cal se foron acercando posturas, e despois o que foi a mesa de traballo na cal vieron representantes sindicales tanto da CIGA como do CESIF como de Comisos Obreras, non só os responsables do Concello, sino os responsables tamén acompañados dos responsables a nivel provincial, regional, ou non sei como funciona o tema dos sindicatos, e votaron todos a favor. Se os representantes dos traballadores son os sindicatos, se os sindicatos votaron a favor da proposta, se o alcalde leva a pleno esa proposta, se os informes jurídicos de secretaría e de intervención son positivos, non sei que legalidade hai. De todas formas, aí queda a cousa. Por lo tanto, nos mantémonos en que vamos a votar a favor da proposta que presenta a alcaldía esa desestimando estas alegacións e aprobando a relación de posto de traballo para este ano 2026. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Popular, 2 persoas non escritas, 2 concelleiros non escritos, en contra
do grupo de Alternativa dos Veciños 5 e un concejal do PSOE que vota en contra tamén. Ben, terceiro, imos no terceiro punto, me parece, non? Terceiro, proposta de dictame de solicitud á Excelentísima Deputación da Coruña dunha axuda de concesión directa para o financiamento das obras incluídas no proxecto Humanización Rúa do Souto. Ben, algunha intervención? Señora Blanco Fidalgo. Vale, bueno, desde o Grupo Socialista queremos manifestar o noso apoio a este proxecto de humanización da Rúa do Souto. Trátase de unha intervención que permitirá avanzar a accesibilidade e seguridade viaria en calidade urbana, contribuindo, bueno, pues a facer un carral máis amable, non? máis fácil de transitar. Queremos tamén poñer en valor o importante papel da Diputación da Coruña no impulso deste tipo de investimentos municipais, porque para o noso Concello a colaboración institucional resulta fundamental, non? Non podemos facer fronte a moitos previstos. Isto ven, que si ríanse, pero isto ven a caso dun comentario que escoitei unha vez dentro dunha persona do equipo de goberno, como que a Diputación da Coruña, bueno, pois aquí temos unha subvención nominativa que ven a, pois, un pouco a clarificar cal é a posición da Diputación da Coruña en relación aos concellos, non? Compre, ademais, lembrar que o principal instrumento que ten a Diputación para cooperar cos concellos é o Plan de Ordenación de Obras e Servicios, que é unha ferramenta que está baseada en criterios obxectivos e transparentes, non? Pero, cando algo se sale deso, neste caso, pois, evidentemente, temos que decir que no goberno de Alternativa dos Veciños cometeron certos errores e esta que tiña que vir dun post veu denegada pola Deputación, pero, ainda así, se recupera o proxecto e a Deputación, a través dunha subvención nominativa, pois, vai facer posible que se leve a cabo esta obra, non? Bueno, é un exemplo de cooperación institucional que, bueno, ven a reforzar, pois, o papel que ten a Diputación con respecto aos concellos pequenos. Por todo iso, bueno, reiteramos o noso voto favorable, non temos nada que decir, e como lle decía antes, os proxectos técnicos non lles vou poñer pejas porque non sei. Con respecto a esta proposta que traen aquí de pedir unha subvención, resulta curioso que hoxe fixeime, señor Mouriño, que publicaron vostedes en redes a humanización da Rúa Souto, unha actuación estratégica e que se trata dun proxecto esencial. Quero lle dicir a todos os veciños que ese proxecto era da Alternativa dos Veciños e foi unha idea de Alternativa dos Veciños, levada no ano 2024 a un post, que, por certo, todo o que digo está documentado e teño aquí. Consideramos que é unha obra necesaria, sobre todo polo acceso dos nenos de cara ao instituto, para descongestionar a zona dos Mártires. Esta obra levouse no 2024 ao post. En ese momento, a secretaria considerou que había que iniciar un expediente administrativo para o tema de expropiación ou cesión. No ano 2025, cando se quixo volver a levar, quero recordarlles a toda a corporación que en xaneiro de 2025 botáronos abaixo todas as obras que levábamos ao post, entre elas esta. E cando foi no mes de xunio o post complementario, houve unha reunión donde se decidiron as obras as cales levar e non quixeron meter esta obra. Estaban todos nesa reunión co señor Gestal, a señora Blanco tamén estaba e usted tamén. De todas formas, a Alternativa alégranos que se recupere ese proxecto. De feito, nós, no mes de novembro, cando fixemos a relación de todas as obras que a Alternativa lle gustaría que se fixeran, incluímos tamén a humanización da Rúa Souto, porque o proxecto estaba aí. Entón, por suposto que nos encantará que chegue a subvención. Vostede dixo no mes de novembro que xa tiña unha subvención concedida. Agora vemos que a subvención non está concedida, que hai que facer as xestións. Vostede dixo que habían ido á Diputación e que xa lles dixeran que sí, que por suposto unha nominativa, dixo aquí vostede nun pleno, que se solicite, non quere decir que estea xa dada, pero, bueno, alegrarémonos de que veña esa subvención nominativa, que se faga esa obra. E o que sí que, bueno, a ver, dígollelo porque a nosa secretaria
advertíanos nese momento que o problema estaba en que para poder facer esta obra, vostedes saben porque o recollen nos informes, hai unha vivenda que é dun propietario particular, hai uns convenios de cesión, e a vivenda hai unha parte que afecta a obra, que é a zona da acera, e hai outra parte da vivenda que non afectaría para nada o que é a obra, pero no proxecto estaba incluído o derrube da vivenda e os problemas viñeron por aí onde había que iniciar ese expediente administrativo porque consideraba a secretaria que non era legal invertir unha subvención que viña dada nun beneficio para un particular, cando o particular iba a seguir dispondo do terreno e o Concello estaba gastando os cartos nun derribo e íbase ver afectado toda a vivenda e non só a parte que estaba afectada para facer a obra. Entón, simplemente lle lo digo para que teñan en conta que ese foi o inconveniente que nós nos encontrábamos para facer isto. Era un término e unha consideración que consideraba a secretaria. Eu non vou a decir se era bo, se era malo, pero a obra alegrámonos de que saia para diante, por suposto que vamos a votar a favor de que se pida a subvención. Moitas gracias. Non se pide a subvención está concedida. E non é unha subvención, é un convenio, é unha subvención nominativa, na cal nin é diñeiro. É dicir, usted sabe o que é o plan de obras e servicios, usted sabe que lle pertenece ao Concello de Carral polos impostos que pagan tanto do IRPF, perdone antes cando falamos de IPC e IRPF, equivoqueime nas palabriñas, pero o IRPF agora repercute o que pagamos a nivel nacional, repercute no plan de obras e servicios da Coruña, igual que repercute o número de parroquias que temos, igual que repercute os kilómetros cuadrados que temos de extensión no Concello e, por suposto, o esforzo fiscal, incluso o impuesto de actividades económicas, que repercuten no diñeiro que nos pertenecen, que reparte a Diputación que lle dá o Estado e o Estado pasa á Xunta e a Xunta dalle á Diputación para que nós poidamos facer nese plan de obras e servicios pois ese diñeiro. Pero a Diputación a maiores quedase non nos dá todo aos concellos, por iso que a cuestión esta moitas veces algúns así de algunha esquerda, por exemplo, pois Alternativa dos Veciños ou o propio Bloque Nacionalista Galego non creen nas Diputacións, eu si creo nas Diputacións. Pero ás veces a mellor hai que dar esa razón tamén, non? Porque a RAEO se queda con esos cartos en vez de darlos directamente aos concellos. Pero, bueno, neste caso, quedes con os cartos con un porcentaje alto, mellor un 40 ou 50%, xa non para gastos administrativos do que pode supoñer a Diputación, sino que despois para repartilos, pois intereses, moitas veces, que fagan que os concellos pequenos pois teñan as mesmas posibilidades que os concellos grandes, ou os habitantes dos concellos pequenos pois que non teñan esa diferencia en canta calidade de vida que poden ter pois, as cidades ou as vilas grandes, non? É por iso que está aí. Pero o mérito máis grande, eu penso que me debían haber felicitado, non? Tanto a señora Blanco Fidalgo como usted, señora Rebuñal, ou o propio alcalde anterior, que ese diñeiro non é quitado do plan de obras e servicios que lle pertenece ao Concello, sino que é unha negociación co presidente da Diputación, o cal lle agradezco, que é do grupo socialista, e o presidente da Diputación, Valentín González Formoso, que é o presidente da Diputación, e socialista, e optou por decir, Mouriño, tes 200.000 euros para facer o que consideres oportuno nunhas obras que sean realmente beneficiosas para o Concello. Como era unha cousa un tanto urxente e ao mesmo tempo como había proxectos, algúns poucos, dos que podemos recoller do que tiñamos heredado, pois dousenos por meter a rúa do Souto, non? Con todas as connotacións. Por suposto que esas negociacións, a secretaria, por suposto que, como usted di, señora Rebuñal, como ben di que non cuestiona se o fixo ben ou se o fixo mal, o que se lle digo é que o que hai que explicarlle as cousas aos funcionarios de cara a que é o que aspiras, que é o que queres facer, non? E o que se trata é dun ben común para todos os veciños de Carral e beneficia, como ben dicía usted, pois os nenos que acceden ao instituto e ao mesmo tempo pois darlle máis seguridade vial a todas as persoas que transitan por ali, tanto os peóns como os vehículos que por ali pasan e ao mesmo tempo tamén os nenos que van ao instituto que acceden
por ali. Pero, bueno, que sepa que arreglados todas as cousas, firmados os convenios cos propietarios, que ustedes non os tiñan firmados, non era cousa de que a secretaria accedera ou non accedera, eso tuvemos que facelo nos 7 meses, levamos 7 meses, 8, non sei máis ou menos que levamos e tal, pero, bueno, unha obra que falaba usted do ano 24, pois, mira, conseguimos que salira gratis e que non repercutira nos impostos directos do plan de obras e servicios da propia Diputación e que non o deran directamente, e ao mesmo tempo pois chegar a un acordo cos propietarios dos bens nos cales vamos a actuar e que ao mesmo tempo pois quedan contentos os veciños de Carral unha vez que rematen as obras, por suposto que van a quedar moito máis. Eso espero, que moitas veces as cousas pintan nos papeles e despois as obras ao final pois ao mellor non son como un quere, pero, bueno, iso hai que confiar tamén nos redactores dos proxectos donde partimos, por suposto, reconocerlle que si ben fixemos algunhas modificacións ao proxecto porque considerábamos que non cumprían unha serie de parámetros, pero sí que o documento inicial incluso hasta o tuvemos que pagar, é dicir, dentro do que é o propio órgano que ahora mesmo temos órgano de goberno, ese proxecto é actualizalo e presentarlo na Diputación. É por eso que agradecerlle á excelentísima Diputación da Coruña que tuvera o detalle de darnos 200.000 euros a maiores do que nos pertenece polo que realmente nos ten que pagar e ao mesmo tempo agradecerlle a alternativa dos veciños, porque non vai a ser que non perdan méritos, que habían feito no seu día ese proxecto que considerábamos que era unha obra necesaria. Por lo tanto, o Partido Socialista e a alternativa dos veciños, están ustedes, e encima que dixeron que vayan a votar a favor, procedemos tal, votos a favor? Si é breve, sí, por favor. Sí, mire, a ver, ao mellor estou eu equivocada, e se me equivoco pídolle disculpas, pero na súa proposta de alcaldía solicitar unha subvención nominativa, subvención, eu falei de subvención, e fala de solicitar a excelentísima Diputación, non fala de solicitar a concesión, pon solicitar, e eu, polo que leo aquí, non lles dan 200.000, danlles 186, porque 46.731 ponos o Concello, entón non son 200, son 186. E claro que se demorou no tempo, na propia memoria que vostedes lle presentan á Diputación, poñen este é un proxecto que se demorou no tempo debido á complexidade da súa tramitación. Simplemente eso. Se estou equivocada, corríjame, pero creo que o que vostede firmou é o que pon aquí. Ten usted toda a razón do mundo. A partir de agora vou andar cos céntimos porque non vai a ser que me equivoque. Perelle falar 186.000 con 700, non sei que, casi 200, non? Pero sí, é dicir, que temos os comprometidos e non a solicitar a subvención, sino que ahora mismo, unha vez que dentro de 2 meses teña completa seguridade usted que vamos a estar licitando esa obra, posiblemente a finais de ano, se temos suerte que as empresas non las fan, porque todos sabemos tamén as empresas como están neste momento e incluso os proxectos que cada día suben máis as cousas e moitas veces costanos máis que non queren desiertas esas obras, pero sí, darlle a razón que son 186.000 non sei que, dos cales nós poñemos 40.000, pero son 200 e pico mil euros, dos cales casi 200.000 pertenecenos a maiores e eses a maiores pois quitámosle só de Culleredo, de Cambre, do Leiro, suprei que podían haber ido para ese sitio e, bueno, non sei se foi gracias á señora Blanco Fidalgo ou se gracias a usted, o caso que o alcalde de Carral é o que firmou o convenio co señor presidente da Diputación e, bueno, o alcalde de Carral pois non é ni a alternativa dos vecinos ni a dos socialistas, pero a obra vai ser dos carraleses. Votos a favor desta proposta? Aprobada por unanimidade ou non? Votou a favor este, sí. Cuarto, delegación de competencias na Deputación da Coruña do Concello de Carral sobre a redacción voluntaria e execución das sancións impostas polo Servicio de Medio Ambiente. Ben, algunha intervención? Bueno, estamos de acordo en que na utilidade das deputacións, non? E que temos outro exemplo. Eu tamén estou a favor das deputacións provinciais, e moi especialmente vindo dun concello pequeno. Vamos a apoiar, evidentemente, esta proposta. Responde a criterios de eficacia, eficiencia e mellora de capacidade de xestión do concello, non?
Se trata de descargar de carga administrativa ao Concello, profesionalizar a xestión de recadatoria e mellorar os índices de cobro e liberar de recursos municipais para outras tarefas. Por todo isto, mantendo o Concello titularidade das competencias e capacidade de decisión política, pero sí que a xestión, a falla de Diputación, vamos votar a favor, pero bueno, e en reiterar eso, que estamos de acordo en que eu tamén son moi partidaria das Diputacións. Ben, pois trátase desto, que é moi fácil. Tanto a nosa policía local podía ver que unha persona acompañada do seu canciño non recollía as heces do seu canciño, a policía local o que podía facer é levantar unha denuncia. E a tramitación despois, de cara a cobrar esa multa, pois era moi difícil, porque declaranse moitas veces insolventes ou non dar localizado ao propietario porque di que está nun sitio, está noutro, e así que a través da Diputación vamos a conseguir que un pouco teña un pouquinho en conta a hora de non cumprir a lei, non? Estamos falando deso, do que é dos canciños ou como abandonar pois animales que moitas veces non poden, ou maltrato animal, esas sancións todas que moitas veces quedaban no aire porque o Concello de Carral pois non podía seguir ca tramitación ou costaríalle moito, ou tería que encargar a unha empresa externa todo o que é a tramitación para levar a cabo por vía ejecutiva esa sanción. E non só vai a servir para eso, sino que todos son desconocedores que a partir do 31 de maio cambian as cousas, ou esperemos que cambien as cousas, porque é o tempo que temos para que os veciños que teñan algún predio, que teñan unha leira, que teñan unha parcela, que teñan un solar, que estea a menos de 50 metros dunha propiedade, que están as cintas esas en todos os sitios anunciados, tanto da Xunta de Galicia como dos distintos concellos, que non fagan caso nese tema. Non é só esperar ao axente forestal que poida vir e que poida sancionar directamente da Xunta, sino que o noso personal pode sancionar, non? De aí é que eso de comunicar, de volver a comunicar, e que non lle fan caso, que non lle deixan de facer, eu penso que vai ser un exemplo no cal en canto cae as primeiras multas, porque de desgracia tendemos así, e cando che vai ao bolsillo e a cando un espabila, pois evitaremos todos os problemas que os concejales e o personal dos concellos, non imagino que non é só neste concello, pois que reciben todos os días que o veciño non lle corta tal, que lle entra maleza para a casa, que hai riesgo de incendio, que entran bichos para a súa propiedade, e polo tanto con isto é darlle manga ancha aos axentes. Eu penso que en poucos días van ter moito traballo os que se dedican a desbrozar, porque vai haber además sancións, como ben sabedes, que non son alá moi pequenas, non? E creo que os que temos algo, os que teñen algo, pois o normal é que coiden del, que procuren por non facer mal aos outros, e non só eso, sino que o riesgo de que haxa outras cousas que poden ser pois que fallezan personas e por aí como puido haber pasado estes anos pasados nos distintos incendios onde non se controlaban outra vez. É por iso que esta delegación na Diputación, o cal agradecemos á Diputación tamén que asumira as competencias para a tramitación por vía ejecutiva, pois nós consideramos que vai a ser positivo para este tipo de temas, non? Así que o que tiña o canciño suelto e que pensa que non pasa nada, que o vexe ao guardia, despois que lle chama culpa ao guardia ou que non lle diga que é malo, porque ten que leválo preso e ao mesmo tempo ten que recoller as heces, non? Porque depois estamos outros veciños tamén que din que pisan as heces e cabreanse tamén porque queren as aceras un pouco limpas. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Público ao inventario de camiños e vías municipais do Concello de Carral. Hai que ratificar a inclusión en el orden del día. Ben, como isto non estaba na orden do día agora cando se elaborou a comisión informativa, hai que votar a urgencia, non, deste punto. A proposta é que hai solo, a día de hoxe, hai solo 52 alegacións que entraran aquí no Concello. Penso que, non sei se pode entrar noutros sitios, a delegación do goberno por aí en 2 ou 3 días,
días, o mellor pode valer unha máis, pero son só 52 alegacións. Consideramos que o 90% dos nosos veciños non viron, non fixeron caso ou non atenderon o que nós lle pedíamos que miraran como quedaban as súas propiedades e como quedaban os accesos ás súas propiedades. É por eso que propoñemos que, iso é a justificación da votación de urxencia, propoñemos un mes máis notificalo e publicitalo non só nas redes sociais, sino que a través de papeles, carteles e bandos, o consideramos oportuno un mes máis unha vez que transcurra o prazo que se está tramitando ahora mesmo. É importantísimo que cada un dos veciños que vexan a súa propiedade como queda o seu camiño, porque evitaremos despois moitos problemas legales, evitaremos problemas cos veciños, que un se é servidumbre ou se é público ou deixa de ser, e con eso eu creo que trátase de que o Concello non quere asfaltar máis nin quere asfaltar menos, simplemente que cada un que sepa como ten o seu vial que para acceder á súa propiedade. E nada máis que esa, con eso creo que evitamos moitos litigios, moitos enfados entre veciños. Esa é a idea. 52 alegacións solas para 48 km cuadrados que temos de terreno e non sei cantos centos e centos de metros lineales de camiños públicos, de servidumbre, de como se poden chamar. Consideramos que a xente non o tomou como tiña que tomalo e por iso solicitamos que sexa un mes máis o prazo de alegacións e insistir en, como fixemos fai un pouco, os distintos grupos ou, durante todo este tempo, que o tomen en serio, que vexan, desde o Concello ponse toda a información que nos poidamos dar, axudamos a presentar as alegacións e ao mesmo tempo tamén volveremos a insistir nos distintos puntos de reunión que temos nas parroquias para que volvan a ver o que hai, que veñan verlo aquí, ou que vexan nesas páxinas que hai tanto do Concello como non sei, en outros sitios, para que vexan as súas propiedades. Despois, unha vez que transcorrido todo eso, o equipo redactor fará ou despois notificarase, tal hai unha normativa, hai un reglamento, hai o que hai que facer, que realmente é o que temos que facer cumplir, e a partir de aí, despois, seguro que se podrá subsanar algún tipo de fallos garrafales, o normal é que, polo menos que se sepa, para intentar evitarlos. Votos a favor da urxencia? Alguna intervención? Bueno, vou votar a favor, evidentemente, desta proposta. Chama atención o cambio de criterio, non? Cando falamos da RPT non temos que oír a nadie, cando falamos da veciñanza sí. Aplaudo que se que oír a veciñanza, pero tamén os veciños, os funcionarios, os traballadores e traballadoras do Concello. En asuntos tan importantes que teñen, pois eso, esa repercusión, pois hai que actuar con prudencia e fundamentalmente con diálogo, non? O expediente indica que moitos veciños precisan máis tempo para recompilar a documentación que teñen e incluso que hai pois eso, marxe de que pode haber máis alegacións de xente que mellor non se enterou. Aplaudimos a medida de facilitar a participación da ciudadanía. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Vou a ser tamén moi breve. Nos, cando trouxeron aquí no mes de marzo o tema do inventario, dixébamos que ese inventario estaba cheo de errores, que non estaba revisado, que había moitas cousas que non estaban ben. Vostede mesmo reconoceu que era así, que había moitos errores. Por suposto que imos a votar a favor de que se amplíe o plazo para que todos os veciños poidan seguir facendo as alegacións e solicitando que se cambien todas as cousas que están mal. Moitas gracias por eso. De eso se trata, que todos os veciños se vexan a súa disposición, tanto dentro do Concello, imagino, os distintos grupos. Non me mezcle, señora Blanco, non me mezcle o personal ten acceso ao alcalde e pode pedir todo o considero oportuno ao alcalde.
todos os veciños que poden ter unha propiedade, eu penso que habrá que estamos falando de 57 persoas, estamos falando de 7.000 persoas que teñen propiedades en Carral, non? Hai que publicalo, hai que facelo público e, polo tanto, avisar moito a eses veciños que, por favor, que miren as súas propiedades e se queda ben, e se non está ben, que reclamen. É seguro que terán razón, e se non ten razón, polo menos saben que non ten razón, que non quede a cousa no limpo, tratamos deso. E, ademais, é dicir, non van dicir que ten moitos errores, é que o quitamos. Expuxémolo ao público, que levaba desde que o señor Gestal tomou posesión como alcalde, desde o ano 2019, estaba aí. Que necesidade hai? Que necesidade había? Que traballo costaba? Que traballo costaba? Que tiña medo? Aquí, non vai a ser que me riña este por culpa de que quería público e é privado. Oiga, se é público, é público, se é privado, é privado. Non hai outra cousa máis. Señora Blanco Fidalgo. Non lle mezclo, non mezclo procedimentos. Falo do espírito conciliador que mostra aquí, e do mellor espírito colaborativo que non parece que mostre cos veciños, non que os procedimentos sexan os mismos. Falo do carácter que o alcalde está intentando ter con esta veciñanza, que me parece estupendo, e eu tamén considero que debería ser así con todas as partes. Moitas gracias. Así é tamén co personal do Concello. Votos a favor? Sí. Moi ben. Prorrogado un mes máis a exposición ao público do inventario de camiños. Sexto, dación de contas dos decretos 224-2026 de data 23 de marzo de 2026 hasta o 231-2026 de data 25 de maio de 2026. Moitas gracias. Rogos e preguntas? Mocións. Mocións, perdón. Mocións, ten usted dúas, non? Sí. Sí, por favor, que justificamos a urxencia de cada unha delas. Empezo coa moción que plantexamos con respecto ás obras de saneamento. Xustifico a urxencia en vista de que próximamente se van a recibir no Concello as aportacións da Diputación para o POS. Dende o Grupo de Alternativa dos Veciños consideramos que o servicio de saneamento é un servicio fundamental. Hai moitísima falta en moitas zonas, en moitas parroquias que non contan con este servicio. Entón, esa urxencia de plantexar esta moción é chegar a un acordo e de que se invirtan eses cartos no saneamento nas distintas parroquias. Moitas gracias. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Decae esta urxencia, usted, hai que ter tamén algo de rostro, non? Como para falar de que inicio do saneamento da parroquia de Beira, inicio do saneamento da parroquia de Cambre, inicio do saneamento da parroquia de Sumio, seguir en Tabiallo, Sergudes. Usted sabe que hai 8 meses. Non había ni un solo proxecto de saneamento aquí. Usted sabe o tempo que leva a facer os saneamentos. Usted sabe, como se lle ocurre a usted presentar este papel como quen que nós queremos saneamento? Que tuveron facendo hasta ahora? Que tuveron facendo hasta ahora? Que tuveron facendo hasta ahora? Por favor. Todo isto vais facer. Segunda moción. Damos a ausencia desta moción para que, unha vez que estean resoltas todas as alegacións ao inventario de camiños, tendo en conta que neste momento xa hai 50, enténdese que se amplía o plazo porque se conta con que vai haber
moitas máis porque hai moitos errores, o que pedimos é que unha vez que estean resoltas e tendo en conta que vai haber unhas modificacións sustanciales do proxecto do inventario que se presentou, que se faga de novo unha exposición pública para que os veciños teñan posibilidad de ver como queda finalmente ese inventario de camiños antes de que a resolución sea definitiva. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. É normal, acabamos de falar do tema do inventario de camiños. Hai un reglamento, está máis que estipulado. Iso é como un plan xeral. É absolutamente o mismo, de feito é preceptivo. A aprobación do inventario de camiños é preceptivo a aprobación do plan xeral. Ten un reglamento, ten unhas normas e ten unhas funcións. Por suposto que vamos a dar todo tipo de transparencia a todas as persoas que presentaron as súas alegacións e notificarase como legalmente así ten que estar. Non vamos facer nada por detrás. Teña completa seguridade, non vamos facer nada por detrás. Queremos que todo o mundo quede contento. Queremos que todo o mundo sepa, se non queda contento, que sepa polo menos que legalmente o ayuntamiento ou que vai a un pleito ou que sea, que non vai poder axudalo. Ou ao revés, que ten o dereito todo o mundo a que se xusticia poida pasar por ali. É o que pretendemos, non é outra cousa. Vale, bueno, primeiro, reiterar, en canto RPT, que o alcalde propuxo a corporación deixar sobre a mesa RPT e non salió adiante, non? Entonces, ese foi o motivo de votar en contra. Vale, paso ás preguntas. O pasado 23 de abril, en relación a un recheo, a unha acumulación de residuos nun camiño dentro do núcleo urbano de Carral, pedín por escrito a documentación de autorización, se é que existía, en outro caso que se inspeccionara o lugar, xunto coa identificación do responsable, etc. Non obtiven resposta a día de hoxe, polo mesmo medio, ainda que, bueno, si é certo que houve certas conversacións, pero non teño documentación. Poden explicarme en que situación administrativa se atopan estes residuos? Hai autorización? Fixeron inspección? Sabemos algo desto? Continúo e vou responder agora. Sí, vale. En canto a ordenanza do Consello Escolar Municipal, a verdade é que contaba que viñera este pleno, pero bueno, tampouco. Entonces, bueno, cando podemos contar con que veña ao pleno a ordenanza do Consello Escolar Municipal? Reiterar, as mocións que presentou o PSDG, isto eu levo, creo que en todos os plenos, este apartado digo en todos os plenos. Vivenda, hai algún avance? No último pleno me dixo que pronto teríamos boas novas en relación á vivenda. Temos xa esas novas, cando as vamos ter? En canto a mellora do SAF, fai pouco vimos nas redes sociais como a área de cultura deste concello, cal quero felicitar polos resultados que tuvo na avaliación de calidade. Tivo eso, pois unha avaliación da calidade, non unha calificación ademais moi boa. E digo eu, se a área de cultura poido facer isto, foi sometida a esta avaliación, por que non a área de servicios sociais, a cal se reclamou en distintas mocións. O sea, na mesma moción, pero reiteradas veces. Me dixeron moitas veces que era moi difícil. Na área de cultura parece que non foi tan difícil. Vale. Prestación de servizo de limpeza de pozos negros e fosas éticas. Tamén me dixeron que se estaban avanzando nisto e quería saber se hai algunha nova ao respecto. En canto ao centro de saúde, en canto ás reparacións do centro de saúde, sabemos se van como está a cousa e tal. En relación á construcción ao novo centro de saúde, xa temos terrenos, xa temos cartos para eles, pero me preocupa, e o comentamos algunha outra vez, a coordinación do centro de saúde, non? Fixen o exercicio que fago previo a todos os plenos, e hai doutores que de aquí non teñen citas hasta o día 9 ou 10 de xuño, hai outro que ten pa mañá, todas as horas disponibles prácticamente. Entonces, a min isto que me denota é unha falta de coordinación no centro, non sei se estamos de acordo. E si, cando falamos deste tema, vostede me dixo que iba a investigar este tema ou iba a poñerlo en coñecemento da Xunta de Galicia se sabe algo ao respecto. Nada máis. Ben, as mocións, como non saliron para adiante,
continuo. Digo que como as mocións non saliron para adiante, quero plantexar como rogos o que traíamos. E o rogo era que, tendo en conta que vai a vir o POS próximamente, consideramos que é unha necesidade imperiosa o tema do saneamento. Falaba vostede de que fixemos en 6 anos, que fixo vostede en 16, señor Mouriño, porque nós iniciamos o saneamento en varias parroquias e cando vostede chegou ao Concello, pode mirar, que se trouxo aquí, había feito o proxecto de varias actuacións para facer, que a vostede non lle gustaron porque botou unas para atrás e non as quixo facer, pero nós si levamos e fixemos obras de saneamento. Por exemplo, en San Vicente fixéronse 3, solo en San Vicente. En Gosende está aprobada outra que sacamos nós tamén, e podería seguir. Entón pedimos que se inicie o saneamento na parroquia de Beira, na parroquia de Quembre, na de Sumio, e que se dé continuidade ao resto das parroquias onde o saneamento non finalizou, como pode ser en San Vicente, en Cañás, en Tabeallo e en Sergude. E a outra moción que traíamos era precisamente que moitos veciños transmitíronnos que supuestamente contaban con que se fora a expoñer. Eu ben sei que o Concello non ten por que facelo. Era unha petición para que o Concello valorase as peticións que hai dos veciños para poder velo, pero entendemos que o alcalde non quere e respetámolo, nada máis. Con respecto aos rogos, o tema do CIN móvil. Para que a xente me entenda, o CIN móvil é unha furgoneta, é un servicio que presta a Xunta e que ven cada certo tempo aos concellos. Veu en 2 ocasións, e nas 2 ocasións en ningún momento se informou de que iba a vir, informouse a posteriori, cando, por desgracia, pois hai moitas persoas que están na necesidade, ou se queren ou non, de acudir. Isto é para as persoas que teñen problemas de víctimas de violencia de xénero e outras problemáticas nese aspecto. Rogamos que, por favor, se avise cando vai a estar. Por favor, son coñecedores de que o mellor sitio para esa unidade non é no medio do campo da feira, porque a xente que, por desgracia, ten que acudir, non lle gusta que a vexan subir. Entonces, por favor, que valoren outras ubicacións, porque sí que as hai, que falen con servicios sociales e que o valoren, porque o sitio non é no medio do campo da feira. Presentamos tamén escritos solicitando cousas que nos requeriron os veciños, de corta de polas que molestan, de farolas que están invadidas por maleza, xa hai varias semanas, xa antes incluso do pleno do mes de marzo, e seguen igual. Quería tamén comentarlle, como preguntas, tema da depuradora. Queríamos saber en que punto está o tema da depuradora, do Quenllo, se hai algunha novidade. Vimos que chegou os últimos días e aprobouse o pago dunha sanción de 5.000 euros que vai pagar o Concello por vertidos dunha denuncia que houve no mes de novembro. Publicou vostede o día 27 de enero que levaban sen mantenimento a depuradora nos 6 anos que nós tuvemos. Eso é mentira, señor Mouriño. O mantenimento facía, saber que vostede quen fai o mantenimento que era Malsa. Entón, non estaba sin mantenimento. Entón, xa que vostede di que pisa a alfombra roja, por favor, pisa a alfombra, déalle prioridade ao tema da depuradora para evitar pagar as sancións que é a propia Augas de Galicia que nos está metendo. Tema de Malsa, o da actualización das tarifas. Queríamos saber se hai avances, se non hai avances, porque polas informacións que nós temos non houve ningunha sola reunión co señor Orejón. Como lle dixen aquí xa máis dunha ocasión, vostede calificou o traballo que nós tiñamos feito cunha persona que é especialista neso, en que non valía para nada ese traballo, e incluso nos criticou aquí dicindo que nese traballo se comparaba o Concello de Carral con Miño. Eu entendo que unha persona bastante cualificada que se dedica a eses temas e que pode asegurar que faga esas comparacións están dentro do traballo que ele fai. Vostedes trouxeron aquí no pleno pasado unha aprobación dunha ordenanza onde comparaban os precios da entrada a unha piscina de Carral con a Ciadam, e nadie lle dixo nada. Entón, eso, que avances hai no tema de Malsa.
pliego de limpieza e xardinería. Vimos que iba no orzamento unha partida para isto. Queremos saber como está este tema. Dixémoslle que eses pliegos estaban feitos, tampouco lle gustaron a vostede, dixo que non valían para nada. Eu entendo que habría que ao mellor, se non lle gustaban, darlle unha volta, pero con eses pliegos que están feitos aforraríanse cartos e ao mellor poderíanse invertir noutros servicios que sí que están tamén obsoletos. Entón, en que punto está o tema da limpieza e da xardinería? Queríamos lle preguntar polo tema da urbanización do edificio do Alto do Castro. Vostede sabe que o Concello ten que urbanizar a zona do edificio do Alto do Castro. Entonces queremos saber como está ese tema, porque hai xente que está vivindo ali, a zona non está urbanizada, queremos saber se xa teñen a licencia de primeira ocupación, porque vivir están vivindo ali, máis que nada para que non pase como co terreo daqui do Campo da Feira, que sean as vivendas ocupadas e con actividade que non haxa licencia de primeira ocupación. Entón, queremos saber como está ese tema. O 11 de marzo publicaron vostedes en redes, e preguntei aquí tamén nun pleno, o tema dunhas fincas cedidas na Rúa Merla e Vicente Otero Valcárcel, que lles habían cedido os veciños esas fincas. Eu dixenlle se existían convenios de cesión. Pedino por escrito, non hai un solo convenio de cesión. Entón, está moi ben que limpien as fincas, por suposto, xa yo dixen nese mismo pleno que estábamos de acordo, pero non engañen aos veciños, non hai semejantes convenios de cesión. Digamos que os fixeron porque consideraron, lle deron a gana, pero non hai ningún convenio de cesión. O pleno anterior comentamos tamén que compraron unha finca en San Vicente. Cando nós compramos a finca da Brexa, fixo a valoración o noso técnico municipal e valorou a finca sobre 3 euros. Chegou tamén un decreto onde o Saref lle cedeu ao Concello a finca que está aí xunto ao Freud e tamén fixo a valoración o técnico do Concello. En concreto, a finca que lle digo eu en San Vicente, que pagaron casi 30.000 euros por ela, neste caso a valoración non a fixo o técnico, fixo unha empresa externa. Queremos saber por qué decidiron neste caso facela cunha empresa externa e non con o noso técnico no mes de decembro. Queremos saber, pois eso, cal é o motivo. Tema do Enil. Dende a Alternativa dos Veciños conseguimos sacar para adiante, que salise en exposición pública, o tema do Enil do río Abelleira, que se levaba parado tempo e tempo e que vostedes non sacaran adiante. E o ano pasado, no mes de xullo, sacamos para adiante ese tema e saliu publicado. E a mí personalmente facíaseme raro que despois de tantos meses non salira unha aprobación definitiva. Entón, falamos coa Xunta, en concreto coa xefa de servicio, e a verdade teño que dicirlle que a pobre non sabía onde meterse. E a pobre pediume 1000 disculpas. Tanto a Xunta como o Concello de Carral olvidaron o expediente do Enil, do río Abelleira. E cando digo que está guardado nun caixón, é literalmente así. Está guardado nun caixón. Houbo cambios na Xunta e quedou esquecido. Non se fixo publicación, non se fixo resolución. Sabe vostede se houbo alegacións? Non o sabe. Saben por qué? Porque nin se molestaron desde aquí en chamar á Xunta. Non houve unha sola alegación. Isto tiña que estar resolto. Estará en breve. Pero está en breve porque chamamos nós e a chica agradeceunos que houbéramos dito, porque dende aquí nadie se molestou en saber como estaba o expediente desde o mes de setembro. Nadie. O representante dos traballadores pediulle os orzamentos e vostedes mandaronlle unha carta dicindo que non había cambios despois da mesa, e cambios houbo. Queremos saber cal é o problema, se sempre se lle dou copia dos orzamentos aos representantes dos traballadores, por que non se lle dá copia dos orzamentos. No mes de marzo tamén lle preguntei, sacou vostede, o Concello, sacou un xornal titulado Carral. Pois como lle dixen eu aquí, máis ben era un xornal
electoralista e populista. Pedinlles unha copia da factura, pedinlles copia do RC, pedinlles copia do contrato, pedinlles a xustificación de quen fixo o reparto, o número de unidades que se fixeron. E non obtuven nada. Non obtuven nada porque non fixeron nada. Deron a dedo. Vostede dixo aquí nun pleno, no pleno anterior, que non fixo foi Ártabra, pois eso, a empresa de comunicación que nos traballaba a nos tamén, a empresa de comunicación que nos traballaba a nos tamén fai as publicacións da páxina do Concello, pero a alternativa non lle mandamos facer o xornal de Carral. Eso mandoulle facer usted a dedo. E pagaron por eso 3.500 euros que salen dos bolsillos dos veciños. Tamén vimos, porque estas facturas van con reparo, unha suscripción a la opinión. 364 unidades. Gustaríanos saber para que é esa suscripción á opinión. Porque, home, eu non quero pensar mal, de verdad, por iso yo pregunto. Non quero pensar mal, pero non hai contrato tampouco, porque ven como factura para levantar reparo. Quero pensar que non é para facer publicidade de certos negocios cando a ustedes lles interese estas historias. Eu quero saber para que é e onde está esa xustificación, porque o pagamos todos. Servicios sociales. Quero decir que pedín documentación por escrito. Quero decir que a mitad da documentación non se me dou porque non a hai. Quero decir que antes de vir, aínda que vostede me dixo que podía vir cando quixese, mandei un escrito dirixido á secretaria a vostede por se había que facer un decreto para non vir aquí e que non se me tuvera a documentación preparada. Non se me contestou. E mandei un escrito o día en que viñen, ás 9:15 da mañán, dicindo que viría entre a 1 e as 3 para que os funcionarios tuveran o tempo suficiente para ter a documentación. Dirixinme a servicios sociales. Os técnicos dispostos a darme todo, pero, ojo, non me podían dar porque non tiñan autorización do alcalde. A concejala chamouno. E a súa resposta foi, das dúas cousas que pedín, a primeira sí e a segunda baixo ningún concepto que se me dera. Quero dicir que o segundo punto que pedín foi que queríamos, de forma anónima, lóxicamente que quitaran os nombres, os datos personales, pero que queríamos saber desde o 10 de setembro ata o día de hoxe cantas alegacións, reclamacións había por parte dos usuarios de servicios sociales, cantas reclamacións ou de xente que representase esos usuarios. E as indicacións do alcalde á concejala, que foi quen o transmitiu, e así mo dixo, de que onde hai patrón non manda mariñeiro, era que baixo ningún concepto se me dese eso. E outra documentación que pedín, a resposta a outro técnico foi que se eu quería saber algo desa documentación que non me estaban dando, que yo preguntara a usted. Quero que o sepan os veciños e todos os aquí presentes, de que vostede me dixo que tiña dereito a ver toda a documentación e que me negou. Se non me dan é porque algo teñen que esconder. A técnica e a concejala non tiñan inconveniente en darma, pero a concejala, lógicamente, obedece órdenes. Ela díxome que non había sido informada de que eu había pedido ese día a documentación, pero que sí que estaba informada desde o 10 de abril que había pedido todo eso. Non me deron porque non quixeron. Entonces, en vista a isto, teño a copia da inspección que houbo, por suposto, donde é unha inspección donde queda claro que teñen que publicar as ordenanzas porque se están cobrando precios de horas de libre concurrencia por debaixo do precio establecido. É unha ordenanza donde hai moitas incidencias, é unha acta de inspección donde hai moitas incidencias, é unha acta de inspección donde queda claro que non hai tempo suficiente para que as traballadoras dediquen a atención da xente. Vostedes alegan que se contrata unha persona nunha bolsa para suplir eso. Esa persona que vostedes contratan en bolsa é a que se contrata a través da subvención do POS social. Esa subvención houbo sempre, pero que se necesitan servicios sociales non é unha persona 6 meses. Como eu xa lle dixen aquí no pleno,
de marzo, necesitan unha persona que faga frente á intervención familiar e que bote unha man, que hai moitísimos expedientes e moitos problemas. Queremos saber cando van a publicar as ordenanzas. Queremos saber cantas persoas hai en lista de espera. A ver se coincide co dato que eu teño. Queremos saber, durante meses e meses, vostedes acribilláronos aquí co tema de servicios sociales. As traballadoras viñeron aquí. As traballadoras alegaban que estaban as empresas que lles estaba debendo horas. Explicámosles de que era un tema laboral. Recurriron. Sabíamos que foron á inspección. E nós dixémosles que, por suposto, era onde tiñan que ir e que lucharan polo que tal. Agora non protesta nadie. Queremos saber como está ese tema. Queremos saber se lles deron a razón. Queremos saber se lles deron ou non. Outro tema. Sí. Sabe por qué? Porque, mire, levo-lle contada, levo usted 27 preguntas. Quero saber por que non fixeron a ICOM. Perdone un momento, un segundiño. Pares a pensar estas 27 preguntas, eu penso que vou responder, non? Pero imagínese que cantas horas lle fastidiaría usted aos veciños da tramitación diaria normal das cousas, usted por curiosidade, só exclusivamente por curiosidade. Siga. Vale. Solo 2 detalles que me quedan e xa remato. Quero saber por que non se fixo a inspección da ICOM. Explico aos veciños. Foron as festas do pan. A parte de pasar a OCA e a parte de ter o certificado de montaxe dunha empresa externa que a presentan os feirantes, o Concello ten a obrigación inspectora de contratalo a través dunha ICOM ou facelo coa policía, onde a policía non ten competencias e se nega a facer ese informe porque non pode cercionarse de que esas instalacións estean aptas para o funcionamento e montaxe, ou ben un técnico, funcionario, que tampouco os consta no Concello. O ano pasado levamos ao remanente cartos para poder facer esa SECOM. E fixéronse nas festas non só de Carral, para a seguridade das comisións, en Tabeallo, en Cañás, en San Vicente. Queremos saber por que non se fixo ECOM cando saben que é obligatoria e que podía haber pasado unha desgracia e non consta ECOM. E digo que non consta porque pedín a documentación e así mo transmitiron, de que non hai a ECOM. E xa por último, que é o último que vou a tratar, no pleno do 27 de marzo, señor Mouriño, tanto vostede como o señor Bello acusáronme de que fun a unha xornada a Augas de Galicia en calidade de concejala de Carral, a unha xornada na Coruña, e que fun a unha xornada de franxas secundarias como concejala de Medio Ambiente do Concello de Oleiros. Dixéronme que eu había usurpado a identidade. Está en pleno, está grabado, Mire, eu vou a decir moi tranquila e moi claro para que me entendan. Van 2 veces que me acusa de cousas que non son certas. Non vou a consentir nin que se me calumnie a min nin a ningún dos meus compañeiros. A ningún. Creo que estou sendo bastante clara. Eu creo que sempre traio todo documentado e dixenllo naquel pleno de que non o vou a consentir. Eu ben sei o que vostede pretende, señor. Eu sei que vostede que lle molesta que eu fale, por ser a voceira. Vale, pois eu sei que vostede que non lle caio en gracia, que lle molesta. Pero mire, eu que hai? Son a voceira porque este señor así o decidiu, máis os meus compañeiros. E vou seguir sendo mentras que el queira. E vou a falar. Entón, eu vou a donde quero, vou, veño, salgo, entro, non lle teño que dar explicacións. Pero, neste caso, é a única vez que o vou a facer, porque a seguinte vez vou ir a donde corresponda. E dígollo a vostede e a toda a corporación. Non vou a consentir, nin por min, nin ningún dos meus compañeiros, que se levante ningunha calumnia hacia nós. Os nombres que vou a nombrar agora, estou autorizada a dalos para demostrar que vostedes mentiron. E usted está buscando, rebuscando, a ver se encontra algo en contra de min e tal. Mire, vou dicir unha cousa. No meu expediente non vai encontrar un caso Barinca,
non vai encontrar un caso terrenos do instituto, non vai encontrar deuda no consorcio, non vai encontrar deudas a proveedores, non vai encontrar ellas asfaltadas para un voto, non vai encontrar nada deso. Sabe por qué? Porque eu non o fixen. Ao mellor se rebusca, encontra outro nombre, pero o meu non. Quen ao mellor ten que mirar esas cousas e de quen está cometendo ao mellor unha ilegalidade é vostede, porque mire, aquí hai unha persona que está facendo cousas que non son legales e vostede como alcalde se está consentindo. Porque eu creo que unha persona que non ten competencias e que non cobra sueldo e que lle quitan as concejalías desde o 31 de agosto non pode pedir un presupuesto e actuar como se fora concejal a unha empresa. E quero deixar constancia de que agora os WhatsApps sirven de prueba. A parte deso, eu creo que non se poden poñer denuncias de roubos nun concello sin ser o concejal con competencias, nin tratar os orzamentos e xogar cas partidas e decidir en que se invirten os cartos das veciñanza sin ter esas competencias. Pero para demostrarlle o que eu lle decía de que mentiron, mire, Mesa Redonda de Augas de Galicia. Sí, Mesa Redonda de Augas de Galicia, vale? Dúas partes. Recibo correo como concejala do Concello de Carral e inscríbome no vídeo como concejala do Concello de Carral, vale? Hai unha segunda parte que é unha presencial na Coruña, en Camiños, con quen vou? Co alcalde de Oleiros, Ángel García Seoane, ao meu lado. Eu fun como personal de confianza de don Ángel García Seoane. Lógicamente, non colle na cabeza de nadie que estando ao lado do alcalde de Oleiros eu diga que son concejala de Oleiros. Entón, minten. Fun ao vídeo online en calidade de concejala de Carral, donde tamén estuvo nese vídeo o señor Bodelo, que tamén estaba conectado, e na segunda fun como personal de confianza. E na segunda, que foi franxas secundarias, repito, estou autorizada a dar estes nombres. En Oleiros o concejal de Medio Ambiente é don Antonio Molinos e a concejala de Parques e Jardines é doña Rosa. Quen me apuntou para ir, porque ao final doña Rosa non podía ir, foi o concejal de Medio Ambiente. Confirman a asistencia, podo ver a secretaria se quere, están aquí os correos ou os veciños, confirman a asistencia á reunión Antonio Molinos Marcote e Rocío Rabuñal Bouzas. Rosa María asistirá se lle resulta posible. Finalmente, agradecemos a confirmación. Poderían indicarnos se Rocío Rabuñal é concelleira ou técnica? Isto pidió a Delegación Territorial do SEAGA. E saben o que lle contesta? Boa tarde. Rocío Rabuñal é técnica asesora de servicios municipales. En ningún momento fun en calidade de concejala. Entonces, rógolle que desmintan o que dixo. E voulle dicir unha cousa, non lle vou volver a dicir. Dixenlle 2 veces. É que non vai haber 3. É que vou ir a donde teño que ir, porque creo que xa está ben. Moitas gracias e outra vez máis. Eu como estaba presente cando fun a esa reunión de augas, eu ben vin, e incluso me preguntou o director, oye, la concejala de Carral me preguntó cómo estaba la depuradora, no sé qué más, que le había molestado, no sé qué, era la concejala de Carral. Pero, señora, usted pode facer a gana cando lle dé a gana, donde queira e como queira, incluso aquí. Ahora mesmo usted caladiña, que eu estou encalado todo o tempo. E relacionado con... Que diso? Relacionado co tema das franjas secundarias. Usted comentou que era concelleira de Carral. Vale. Que vaya como queira, que a mí non me importa. Como vai, que eu ademais alegro moito que este traballando en Oleiros, que a teñan alá por as nubes. Por suposto, desexolle ao seu alcalde que se mellore, eso sí, que yo desexo, que se mellore, que eso sí que non yo deseo a nadie. Pero aparte de eso, por favor, non importa se usted cando queira, se eu lle dicía antes cando usted estaba gobernando, é ahora mesmo que está na oposición.
Eu non teño inconveniente que usted me acompañe onde considere oportuno. Hasta lle dixen que podía participar na xunta de goberno e negouse rotundamente. Que tipo de transparencia que lle dé a vostede? Usted sabe que a xunta de goberno é onde se levantan os reparos, onde se tramitan certas cousas que non veñen ao pleno, porque non quere participar usted neso. Porque ten medo que haxa unha varinca. Pois o varinca, o Concello de Carral tuvo que devolver só exclusivamente a licencia que había cobrado. Ni un céntimo máis. E iso que amenazaban e dicían que iba o Concello desfacerse de todo porque había que pagar 7 millóns de euros. Xente dun lado, máis xente de outro, que había que pagar, que se iba a arruinar o Concello. Solo tuvemos, así foron as sentencias, solo tuvemos que devolver a licencia que se había cobrado no seu día porque se chegou a facer a obra. Como pode pedir calquer persona ahora mesmo que pida unha obra por calquer circunstancia, pagou as tasas, pagou a licencia, as tasas non se devolven, pero a licencia devolvese porque ao final ou lle deron unha hipoteca ou calquer cousa, decide que se retira o dinheiro. É así, entende? É o instituto, aí temos o instituto, e non me vai a usted a falar e dicir que houve, non poña esas cousas en mente, Dios mío. Que retorcidos somos. Xa empezo a pensar que lle quedan os nombres eses de tremendo, gravísimo. Por favor, que vostede aprecio. Hasta me gusta que fale, e gustame que fale todo o tempo que considero oportuno, que me encanta como fala. Home, pídolle de favor que sea máis breve, pero bueno, se pode para o próximo pleno ou resumir máis, ou traerme menos preguntas, ou se quer incluso que facemos máis plenos extraordinarios e trae 10 de cada vez, ou así, pois podolle un pouco, pois, non cansar a xente, non? Incluso agora que escoitan e ven desde os plenos ou desde a casa, pois, por favor, non me importa que explicar. Ahora, claro, que vou para atrás. Relacionado con servicios sociales. O tema da ECON, perdón, que me esquecía o tema da ECON. Constanos que cumprimos a lei. Polo riesgo que corre o ayuntamiento, polo riesgo que lle corre a todas as asociacións e a todas as comisións de festas e todo eso, cumprimos a lei. Se non, usted proceda como considera oportuno de outra maneira. Cumprimos a lei. Fálame de servicios sociales. Home, eu non sei, creo que cada 2 anos ou así fan unha inspección, ou cada ano, máis ou menos, non? Eu si lle preguntei á concelleira como era isto da inspección, se habíamos incumplido moito ou se realmente non habíamos feito o que había que facer ou se os veciños non estaban ben atendidos, e por suposto que non estaban ben atendidos, por suposto que a empresa que traballa po Concello que está contratada non cumple ao 100% o que son as bases, pero tampouco incumple legalmente, tampouco se lle pode atribuir ningún fallo no cal haxa que sancionar, como poden sancionar outros concellos de outra maneira. Por suposto que montaremos un novo pliego de cara ao ano que ven para quitar a licitación a outra empresa. Así é como acordamos co personal de servicios sociales. Gustaríanos que funcionara bastante mellor. Pero, bueno, usted tuvo a súa disposición o que era a acta da comisión, o que era a acta de inspección por parte da Xunta de Galicia, pode ver. Do 13 de setiembre para diante, pois non apenas había fallos, non? Iso era máis ben para atrás, non? Máis ben para atrás e para atrás, non? Porque era dano e medio para atrás, e usted, imagínese, é dicir, desde o 12 ou 13 de setiembre de 2025 para atrás, hasta todo o 24 e parte do 25, home, eu non sei, eu dicíalle que había que cumplir co tema de servicios sociales porque non estábamos contentos que recibimos moitas queixas. Recibimos unhas poucas menos, pero seguimos recibindo queixas. E non dude usted que vamos a contratar esa persona por parte que nos dá o diñeiro á Diputación. Vamos a intentar prolongala. Non sabemos como que esa persona se quede prorrogada para o ano que ven. Vamos a intentalo legalmente. E, por suposto, vamos a sorprendela porque posiblemente en poucos días teñamos xa unha novedad, non? Na cal seguro que vai a estar usted contenta de cara
vai estar usted contenta de cara ás actuacións que vamos a facer en servicios sociais, non? Fálame dunha suscripción á opinión e imagino que será unha publicidade na cal se promocionan os concellos, na cal aparecen distintos concellos e todos os concellos nos cales lle pode afectar ter que promocionar algún produto. Imagínome que será estes 300, que me fala usted de 300 e pico de euros, será da Festa do Pan, e lle podo dicir fijo. Sí que lle podo dicir cando foi o anuario fai uns meses, no cal reprochou tamén, pode ver, e temos a opinión, e os especiales da opinión, no cal están todos os concellos da comarca. Non vai ser Carral que non entre dentro do que son os concellos todos da comarca, e por iso que así se fixo de cara á suscripción da opinión, e penso que era para dinamizar a Festa do Pan. Creo que era esa cantidad. É relacionado co tema de que Carral, ese libro ou ese periódico que repartimos por todas as casas, imagínome que chegaría a todas as casas, e, bueno, costou, por suposto, porque leva o seu tempo facelo, pero ao mesmo tempo é un libro ou un periódico no cal poden participar todos os grupos políticos, non? De feito, eu creo que o Grupo Socialista participou, o personal non adscrito, os concejales non adscritos participaron dando a súa opinión, e entendín, e polo que leín, unha vez rematado ese periódico, era que a alternativa dos veciños declina participar en este tipo de cosas. Bueno, eu libre de facelo ou non facer, tuvo a oportunidade usted para facer todo o que considera oportuno. Relacionado co tema dos traballadores, os traballadores que traballan no Concello de Carral saben onde está o Concello, saben onde está a Casa Consistorial, saben onde está a Secretaría, saben onde está os servicios xurídicos, e saben onde está o servicio de personal, e saben onde está a intervención. Pensa usted que o alcalde lle vai ocultar os presupuestos que ten usted, témolos todos os concejales, tan expostos incluso durante todo ese tempo, e usted vai pensar que lle vou ocultar a un traballador os orzamentos? Por favor. Non sea así. Fálame do Enil. Pero usted de que Enil fala? Fala do Enil que temos ali na Costa de Ego. Usted fálame dese Enil que temos na Costa de Ego, que está aprobado xa do ano 2012 ou 2013 ou 2009, eu non me acordo, que foi, ademais, é dos poucos Eniles que temos en toda a comarca, ou quizás o único. E usted fálame de que non temos aprobado, que deixamos de ter aprobado. E usted fálame incluso de eso cando solicitamos unha axuda agora a través do patrimonio á Diputación da Coruña, na cal, teres, porque usted ten tamén temas ali, no cal non entrou nesta primeira fase, a verdade é que sí, pero entrará, porque casualmente falei hoxe con José Luis, que é o diputado de patrimonio, e dime que agora nesta segunda fase se entra a mellora do que é o Enil, non, o entorno do que son os muiños da Costa da Egua para, por suposto, manter o patrimonio que o tuveron moi abandonado durante todo ese tempo. Ahora estamos intentando limpalo todo o que podemos, pero, bueno, a verdade é que costa o que costa. Relacionado co que é a finca de San Vicente, quero dicirlle que a finca de San Vicente, na cal non sei se a foi a ver ou non, pero son 5.000 e pico de metros. Agora, como é xa do Concello de todos os veciños, invitos a que vayan a ver, porque eu penso que é unha fachenda por veciños de Carral, pero, por suposto, por de San Vicente. Garantízolle que todos os veciños de San Vicente, unha vez que vayan ver que ahora mesmo está desbrozada, vanse facer a idea do ben que o van pasar nesa magnífica finca. E así lle podo dicir, a valoración desa finca, como ben sabe usted, é unha valoración distinta a que se pode facer canto a solares, ou que sea. Sabe por qué? Porque esa finca, independentemente que non lle encargamos a ningún axente externo, nin nada polo estilo, que lle encargamos a Estudio Técnico Gallego. Estudio Técnico Gallego é a empresa que lo está facendo o inventario de camiños, a masa que non está facendo o plan xeral, e que está facendo a maioría dos proxectos de saneamento, non? Non é un misterio ningún, nin contratei a nadie a adrede para que lle pagara máis ou menos a esa familia para que nos comprara a finca. Pero que sepa unha cousa, que as fincas da concentración parcelaria teñen unha valoración distinta do que son os solares e do que son fincas rústicas normales, polo feito de ser fincas da parcelaria. Entereime
por suposto, cando propuxemos que nos fixera a valoración. Tampouco sabía, pero que o sepa usted tamén, é por iso que hai que facer unha valoración totalmente distinta, non? Falan vostede dos convenios que se hai feitos na Rúa da Merla, en Vicente Otero. Hai unha petición aos veciños para que nos deixen usar esas fincas. Esas fincas están en perfectas condicións e nós o que queremos é que os veciños teñan onde aparcar. E nós intentar que tean na mellor forma para que os veciños poidan aparcar nelas. Non hai ningún documento no cal poidamos facer ou desfacer ou que sea. Sí que temos o visto e temos o permiso dos veciños, dos propietarios, para que nos deixen aparcar ali. Por suposto, a cambio de que, pois, de vez en cando, pasada unha limpieza desbrozada e tal, para que non teñan moita maleza, que menos imos pedir, non? Relacionado coa urbanización do edificio do Alto do Castro, como ben sabe vostede, no seu día tamén, fale ao mellor de Barinca ou de outras cousas, sabe que nós no seu día, cando se deu a licencia para a unidade de actuación número 2, aí quedaron plasmadas unha serie de compromisos por parte das promotoras, non? E de aí a hora que tuveron que, a hora de reactivar outra vez esas licencias, esas obras, o que tuveron é que poñer o que tiñan que poñer, non? Que lle vou dicir unha cousa, negociaron moi ben co equipo de alternativa dos veciños, negociaron moi ben, porque era máis, pero bueno, o pasado está, é o que hai. Pero, bueno, si ronda os 200.000 euros, redactouse un proxecto no cal, pois, quitarás a licitación pronto, no cal, pois, será humanizar aquela área na cal, pois, ahora mesmo está facendo de aparcamento e de zona verde, consideraremos que penso que de cara a finales do verán estarase traballando nela, non? Fálame de quitar o pliego de limpieza e xardinería, por suposto, estamos nel, pero non había ningún pliego de limpieza e xardinería aquí no Concello, contratado polo menos que tuvera relación, que tuvera retención de crédito e que fora oficial. Aquí non, eu mandei buscar e non había, non había, tuvemos que contratar un, eu non había. Relacionado co tema de Amalsa, por suposto que temos que modificar as tarifas, así yo encargamos a tesorera, esperemos que non sei se chegará no último cuatrimestre deste ano, pero de cara ao ano 2027 si teremos actualizadas as tarifas equiparadas ao que é o Concello da Coruña, e podo dicirlle que non é que tuvera co señor Orejón, é que co señor Jaime Castiñeira fun tranquilamente desde hai 7 meses para aquí 4 veces a Emalsa, hasta a Casa da Auga fun un día con el. Falan usted da depuradora. Pois é certo, é dicir, pagaronse 5.000 euros de multa porque non cumprían os vertidos que iban ao que é o río da Brexa. É unha preocupación grandísima, no cal, pois, na que si conseguimos unha financiación importante por parte da Xunta de Galicia, si que nos atopamos que estaba sin contratar aínda o proxecto, verdad? Estaba sin contratar o proxecto. Había unha memoria aí, e nós pensando como era tan gorda e tal, seguro que é o proxecto. E resulta que o proxecto son case 200.000 euros. E depois empezamos a busca, e di, ai, non, é que eses cartos xa lle deran a Javier, hombre, xa lle deran a Javier un día que foi falar co presidente da Diputación e doulle 100 e pico mil euros para encargar o proxecto. Pois, como di usted, a mí non me esquecían os 100 e pico mil euros, O Enil tampouco me esqueceu porque temoslo firmado e temoslo concretado, pero que lle esquecera, é dicir, que tiña o prazo dun ano para esa financiación para facer o proxecto, ainda está sin facer e agora ainda temos que facer nós. Estamos redactando, pero si temos, por suposto, temos boas perspectivas de cara ao que é a depuradora da Brexa e esperemos que non nos volvan a multar, non? E cando me fala usted do CIN, eu podo dicirlle que o CIN, eu penso que é un centro de intervención da muller ou algo se pode chamar así, non?
E, por suposto, que é un tema moi importante, é un tema moi delicado, e polo que eu entendín, esa furgoneta non está pensada para atender as persoas de Carral, sino que está para que a vexan exactamente. De feito, polas informacións que eu teño, que é un tema moi delicado, o que si ven esa furgoneta con persoas externas ou que non son funcionarios dunha empresa, que atenden as peticións de outras persoas que veñen de outros concellos. Por iso que, de cara ao que é pois a prudencia e certa maneira non de levar as cousas, que sabemos que unha persoa non vai subir se está sufrindo algún tipo destas lacras das que vivimos, non vai subir no medio da plaza a esa furgoneta. Pero sí, está pensada polo que me din para iso. Iso mesmo que usted me plantexou, pensei eu tamén, quen coño vai subir ao medio do campo da feira un tema tan delicado. Bueno, pensemos que non era iso, era unha forma de que se sepa que está iso aí, o que si se atenden e si se atenderon persoas de outros concellos, están da furgoneta aquí, de outros concellos nas instalacións do centro dos servicios sociales. E bueno, pedíamos usted, non me acordo, tabela de saneamiento puxen aquí, pero non me acordo, claro, son moitas, xa son a número 29. Pero bueno, sí que sepa así que era un robo relacionado, como non habíamos aprobado a moción, que sepa que estamos intentando facer o saneamento en todas as parroquias, pero vai dicir que en 16 anos que non se fixo saneamento tanto Mouriño de alcalde, cuidado, cuidado. Que o que había era Nacional 550, Tabeallas e Gudi. Vaya usted a Ans. Vaya usted a todo o Tabeallo para un lado, máis para o outro. A ver, quen fixo, moitos máis, todo Ans, todo por aí arriba. Non me diga, claro que non dá para todo, porque cada un dos proxectos que son pequenas tramitacións van a 400, 500 mil euros. Usted fala agora, vamos meter no POS, vamos meter no POS, vamos meter 400, 500 mil euros, o que é o máximo son 500 mil euros, podemos meter unha única actuación. Intentaremos, porque consideramos que o servicio social ou o que é o saneamento é unha das cousas, igual que os servicios sociales son prioritarias para este tema. Relacionado co tema do centro de saúde, dicirlle que a usted, señora Blanco Fidalgo, dicirlle que imos a ter un centro de saúde novo, que ahora mesmo o mantenimiento deste centro de saúde de momento non nos pasaron unha valoración do que realmente pode costar e tal, mentre non se fai un novo. Dicirlle que estamos o equipo de goberno acompañado, non só o equipo de goberno, como pode ver, somos 7, non? Estamos buscando a forma de conseguir adquirir, agora mesmo, ou dentro de poucos días, sorprenderase gratamente de que adelantamos moito no tema da adquisición das fincas para o centro de saúde e outras cousas máis tamén necesarias para o Concello de Carral, non só para o Concello, sino para os veciños, e o Concello ten que poñellas á súa disposición. Co das fosas éticas non adelantamos nada, señora Blanco Fidalgo. É certo que estamos pendientes daquele coche que lle dixen, que a ver se entramos dentro do que son esas cousas, vamos, relacionadas co medio ambiente, e de momento non conseguimos, non sabemos se resolveron ou non resolvemos, non? Fálame do servicio de axuda a domicilio, no cal comparaba co servicio de cultura. Se o servicio de cultura funciona á perfección, o servicio de axuda a domicilio non funciona á perfección, non me comparará unha cousa, a debilidade que ten unha cousa, que a outra. Si me falou, non? Cultura, cada os méritos, non sei que máis, servicio de axuda a domicilio non era así. En cultura se servicios, a evaluación do servicio, en servicios sociais non, porque é moi complicado. Esa avaliación de servicios fan os outros entes porque é moi complicado, como ben lle dicía. Relacionado co tema da vivienda, se lle adelantarei que en pouco tempo tamén verá novedades moi grandes e máis moi bonitas e moi ben pensadas de cara ao que vai ser a vivenda pos nosos veciños de Carral. Co tema da ordenanza do Consello Escolar non sabíamos se non nese día podíamos haber votado non urxencia do plantexamento do que é un Consello Escolar Municipal.
Non sabíamos que podíamos liar tanto unha cousa tan normal que é un consello no cal vai un concelleiro ou unha concelleira, van ali, está o director do centro, están os representantes da APA, está a secretaria do centro e incluso un representante dos alumnos que é o que chamamos un consello escolar. Eu creo que é máis que suficiente como para que ter definido a calidad de educación dos nosos nenos. Se despois queres facer un conxunto, pois o normal é que ese o mismo extrapolado ao resto dos outros. En vez de que se xunten a máis que o Vicente Otero, pois se xunten os da guardería, ou os da Galiña Azul, que se xunten os do Vicente Otero, e que se xunten os do instituto, e, bueno, xunten uns poucos máis e tal. Agora, que tanto aspecto legal, e tanto perder o tempo en temas legales, e por aí, para facer unha cousa tan absurda, pois agora que fixemos é expoñelo ao público para facelo, como di a lei. Como di a lei, non aplicar o sentido común, senón como di a lei, que manda carallo para facer un dichoso consello, no cal imos estar 40 ou 50 e ao final non se vai facer nada. Pero, bueno, foi así a cousa. Relacionado co tema do camiño do campo de fútbol, si temos un informe por parte da policía, si dicirlle que volvemos a eso, é un propiedade privada, sí que non pode porque está contaminando o suelo, ainda que sea propiedade privada dunha persona, non pode botar ese vertido, pero é unha propiedade privada. Estamos aí, o que é o inventario de camiños, no cal atopámonos con que como inventario de camiños que é non está dentro do que é o inventario de camiños ese camiño, e polo tanto non podemos actuar de forma local, é dicir, como que levanten iso e tal, si denunciar porque é un vertido incontrolado no tema. Así está máis da nosa policía local e a tramitación de cara a medio ambiente. E rematamos, levántase a sesión.